palillo. Bueno, me las limpio con bastón. Sí, na ducha, sempre con agua e nada máis. Eu non sei como os limpo, pero aí non oio. Limpo cas mans e máis con agua. Agua, xabón, cos dedos e Na ducha, sí, con agua e xabón, logo seco e igual cun bastoncillo despois. Con palillo, con algodón, non? Que ten algodón. Con una pinza de las del pelo. Cojo la pinza, meto, primero echa agua y luego limpio así. Yo luego de ducharme paso un cotonete. Todo o mundo, xa o ven, todo o mundo limpa os oídos, querido Héctor, porque claro, dirán a cera non serve para nada. E ten a súa utilidade, o peor que vemos que xa, eu pensaba nos bastoncillos, porque sí que se fixo un enquise, veuse que a mitade dos galegos casi o empregaban estes bastoncillos para limpiar os oídos, pero é que vemos nas respostas de todo, dende palillos ata... Palillo, Moito cuidado na casa, de verdad, porque vades quedar sen tímpano e hai que cuidalo moito. Pero a ver, para que serve a cera? Ahora en broma, serve para algo? Sí, ten unha utilidade, ten unha función, e a cera, o cerume que temos nos oídos, necesitámolo. Ten que estar aí por algo, si é certo que logo hai que limpalo, pero ten a súa función. Por qué? Porque ten primeiro a función de protección, é dicir, ese cerume o que vai facer é crear, lubricar e crear unha especie de capiña, cera ao final, unha especie de capiña que protexe e hidrata o canle auditivo. Para que? Para que, por exemplo, cando nos duchamos ou nos bañamos e entra auga, que non quede aí, que volva a sair para fora, porque se quedase aí a auga, acabaría provocando unha infección e unha irritación do canle auditivo. Ademais, vailo lubricar, vailo hidratar, é como unha crema hidratante na parte interna do oído, e que tamén crea esa capiña de graxa para que aí non proliferen as bacterias, porque tamén fai que o pH sea ácido, para que se cola algunha bacteria por dentro, aí está incómoda porque hai un pH ácido e non poda medrar. E ademais tamén, aparte de hidratar e evitar isto, por exemplo, se entra polvo ou se entra algunha cousiña, tamén vai quedar aí atrapado e non vai chegar ata o final do canal auditivo que temos por aquí, onde sí que veríamos que está ese tímpano, que é a parte máis importante, que o temos por aquí, este é o tímpano, este é o canal auditivo, aquí puxemos este taponciño de cera que logo explicaremos como quitar. Pero a parte importante é protexer isto, que é a estrutura fundamental que é o tímpano. Pero haberá quen nos escoite e diga, é que eu teño moita cera, o sea, todo o mundo produce a mesma cantidade de cera? Non. Hai xente que produce máis e xente que produce menos. De media, máis ou menos, todos na casa sabemos o que é unha pastilliña de sacarina, non? A típica pastilla de sacarina. Pois eso é a cantidade que producimos de media o mes. É dicir, cada mes producimos esa cantidade de cerume. Logo sí que é certo que hai xente que produce un pouquiño máis e xente que produce un pouquiño menos, pero de media sería eso. E o propio oído límpase auto sí mesmo, é dicir, o propio oído o que vai facer cando falamos, cando mastigamos, cando tragamos, estamos xerando pequenas vibracións, pequenos movementos que van facendo que expulsemos cara fora o cerume. O problema é que hai xente que ten o canle auditivo un pouquiño máis anguloso, un pouquiño máis estreito, entón acumúlase. E a cor que ten esa cera pode indicarnos tamén cousas distintas, incluso como estamos de saúde? Sí, incluso ás veces quitamos un auricular e quedou aí un pouquiño de cerume, incluso vemos lo que está por fora, e entón, dependendo do seu cor, podemos saber como está a nosa saúde auditiva. Sí, pois atentos, a ver, por exemplo, non? Estamos vendo ese mapa de cores. Digamos que as tres de arriba serían as cores que podemos considerar ideais, é dicir, a primeira que vemos máis clariña é a cera normal e fresca, cando se pon un poquinho máis alaranxada é porque esa cera leva máis tempo aí, se está amarela de todo é que o noso sistema de autolimpeza do oído funciona ben, porque é unha cera máis fresquiña, máis amarela, máis laranxa, se sae xa marrón é un poquinho cera que está un poquinho máis oxidada, leva moito máis tempo aí, entón poderíamos ter risco de acabar xenerando tapóns. Os que preocupan son os tres de abaixo que vemos aí. O primeiro, se ese cerume ou o líquido que saia polo oído é de cor verdoso, ollo, hai infección que pode estar antes ou detrás do tímpano, pero moito cuidado con esa cor porque nos está indicando infección. Se ese cerume, ademais de ser amarelo ou laranxa, leva como puntiños vermellos, esos puntiños vermellos moi facilmente poden ser sangue, que non se asuste ninguén, pode ser esas pequenas trazas de sangue, ben ou porque temos no canal auditivo algunha feridiña, non ten por que ser do tímpano, pero pode ser do canal auditivo, que temos aí algunha fisuriña, algunha feridiña, teríamos que estar moi pendentes. E xa, se sae negra, que normalmente cando é negra é porque no centro de saúde quitamos o tapón e vese negra, é porque xa é cera que está moi bella, que leva moito tempo aí, que está moi impactada e que é moi difícil de sacar e que teríamos que ir ao centro de saúde sacala de xeito
dun xeito seguro, e non con todo isto que temos por aquí. Claro, a eso cheía porque nos estabas dicindo, Héctor, que o oído como que ten un sistema de autolimpeza, pero que hai unha parte que nos corresponde a nós. Eso mismo. Entón, como facemos? Porque, por exemplo, os sprays estes que están non como tan de moda ou que se venden tanto, son eficaces? Podémolos usar con tranquilidade. Ese sí, digamos que de todos os remedios que podemos atopar por internet e demais, hai un que digamos que sería o único que é seguro, que por eso os venden nas farmacias, e que son estes sprays, como este que temos por aquí, que o típico spray que apretamos, arrimamos o oído, apretamos e vai sair un chorriño de auga. Este sí que podríamos empregalo sin ningún problema. Arrimámolo á parte externa do oído e apretamos, e unha vez que temos aí, apretamos, e vai sair auga que vai entrar e sair, e vai facer ese efecto de limpeza cada vez que apretamos este spray. O resto de cousas, sobre todo os temidos bastoncillos que temos por aí, esos son os que non podemos empregar nunca. Por que son unha malísima opción? Déixame un por aquí que imos explicalo perfectamente, todos coñecemos os que son estes bastoncillos, e se o levamos cara ao oído, o que fai moita xente directamente é empuxar e limpar por aquí. Está empuxando, está escarbando, está limpando. Que facemos? Empuxar e compactar este cerume que temos aquí. É dicir, cada vez queda máis apretado, cada vez queda máis duro, vámoslo metendo máis cara dentro, máis cara ao tímpano, e ao final queda tan apretado e tan compactado que logo é moi difícil de sacar. Si é certo que co bastoncillo é difícil que cheguemos ao tímpano, pero estamos apretando e compactando este cerume en vez de limpalo. Que podemos facer con este bastoncillo? Limpar esta parte externa que temos por aquí, a parte de fora da orella. Aquí non habería ningún problema, xusto. E logo, o xeito ideal que temos é con esa toalla que temos por aí, que aí sí que isto sería o ideal, coller a puntiña da toalla e humedecela un pouquiño e limpar esta parte de fora. Pero sen metela dentro, esta parte de fora, por aquí, con a toalla un pouco humedecida, aí sí podemos limpar de xeito seguro, sin ningún problema. Vale, este Bolivic que me está dando moito medo, que fai a xente con isto? Pois veíamos aí no vídeo un que escarbaba co palillo. Bueno, pois xa nos podemos imaginar o que fai algunha xente con esta parte da tapa. Non co bolígrafo, pero sí con esta parte da tapa, que directamente... Pero que buscan atopar estas persoas? Entrar hasta o fondo e onde poña reset, e apretar aí e resetear o cerebro, porque isto é moi perigoso, hai xente que emprega esta puntiña. Eso para reiniciar a wifi sí, pero escarba, non o vexo, e tanto escarbar, ao final van furar o tímpano, eso sí que é un problema, eso sí que é un perigo. Ou facer feridas, porque poden facer feridas tamén dentro do canal auditivo. Bueno, estas candeas... As candeas para as procesións, pero efectivamente, mira, Virxe de Fátima, que efectivamente, en Ourense, a pero procesión está das moi de antorchas. moda, se entramos en TikTok, en redes sociais, está moi de moda empregar este tipo de candeas para limpar os oídos. Pero que me dis? En que consiste isto? En poñer a cabeza de lado, é dicir, poñemos a cabeza de lado, poñemos a candea así, e cun mecheiro prendemos a punta, e isto vai derretendo, vai baixando, vai derretendo e supostamente vai limpando os nosos oídos. Pero para nada, isto é moi perigoso falar de cera, que pensa xa a idea, lume, cera derretida e oído. A cousa xa non casa ben. Así que, si é certo que hai xente que di... que facían no século XV ou... Pois volveuse a poñer de moda agora. E hai xente que di, pero é que cando quito aquí abaixo hai cerume, hai non sei que. Claro, desto que se vai derretendo e que vai caendo. Pero isto, cerca do oído é nada. Se queremoslo poñer na casa para que decore ou o que sexa, pero no oído, nada. Moi perigoso isto. Héctor. Bueno, este artiluxio... Este artiluxo é unha bomba extractora de tapóns que se vende por internet. É dicir, sí, o que oes. Isto que parece un taladro e que parece o típico que temos na casa para atornillar ou desatornillar, pois isto ten na parte de atrás ten unha luceciña, que vemos aí esa luceciña, que supoño que será para iluminar, a ver se vemos, ou para o iluminado que o vai usar, para iluminar o oído. E polo outro lado, vou arrimar o micro para que se escoite isto que fai. Isto que fai é vacío, é dicir, a idea é que ti arrimes este oído, arranques a toda potencia e que isto chupe o tapón para fora. Claro, pero vai chupar o tapón e vai chupar o tímpano, isto non é nada recomendable, así que vámoslo descartar tamén de todos estes inventos tolos de internet. Unha bomba de vacío tampouco funciona ben. Bueno, e isto que parece un gancho para facer ganchillo? Claro, isto é un endoscopio que se vende por internet, que tamén ten luz. Todas estas cousas sempre teñen luz porque queda moi bonito ter así a luz na punta. E como vemos, ten aí a luz na punta, e do que se trata é de que ti metas isto no teu oído e vayas con esta puntiña que ten aquí de plástico e vayas escarbando
ata chegar ao fondo e vayas escarbando, porque ademais isto por wifi conéctalo ao teléfono móvil e isto ten unha camariña na punta na que vai retransmitindo en directo o como vas escarbando e o que vas vendo. Isto é un perigo tremendo que se vende. Isto intenta imitar realmente os otoscopios e intenta imitar o que teñen nas consultas de otorrino, que é para realmente entrar polo canal auditivo e ver o que temos aí, ou ver se hai tapón, ou ver que é o que hai. Pero claro, isto vendido por internet, a quen queira empregar isto con esta cucharilla da punta para ir escarbando e recollendo como se fora xelado e recollendo aí o cerume, ir quitando, temos moito perigo de perforar o tímpano. Así que deixámonos destas trangalladas, deixámonos destes remedios tolos de internet e o que decimos, unha toalliña para limpar coa punta a parte de fora e se temos bastoncillos tamén o mismo, a parte de fora, o que é o cartílago basicamente, pero dentro do canal auditivo non metemos nada. Pois clarísima a mensaxe do noso Héctor, por Dios, vayan ao médico se teñen vostedes aí un tapón que non nos deixa oír ben. A ver, temos preguntiñas para ti, Héctor, a ver que nos consultan. Tapónanse os oídos moi a miúdo. É normal ese exceso de cera? E que podo facer? Claro, non hai nada que nos podamos facer para fabricar, para producir menos cerume. Ou seja, ao final, cada persoa, pois igual que un é máis alto e outro máis baixo, ou un leva gafas e outro non, pois isto igual. Hai xente que fabrica máis e xente que fabrica menos. Aí non podemos facer nada. O que sí que podemos facer é limpar o ben con estes sprays que sí que son seguros e logo xa, pois, se fabricamos moita, ir ao centro de saúde para que de xeito seguro nos extraigan ese tapón. Bueno, pois aí queda ese consello. Unha preguntiña máis para Héctor sobre este tema. A ver se a vemos, ou se non cantadema por aquí, compañeiros. Aí está. A ver, axúdame, Héctor. Recomendáronme isto, me encantame isto. A ver. Recomendáronme isto para eliminar a cera do oído. E o que estamos vendo na pantalla é como unha especie de, como endoscopio este tolo que traxen eu, pero que ten na punta como unha especie de parafuso. Ou seja, ves, é como para atornillar a cabeza. Ou seja, ao final, claro, é como, faltache un tornillo, pois empregas isto para apretar o tornillo que está flouxo. Eso é perigosísimo, igual que todo isto que trouxen hoxe, porque trátase de meter eso no oído, escarbar e tratar como de atornillar ese tapón de cera para logo quitalo para fora de golpe. Non empreguedes nada de todas estas cousas que se venden por internet. Eu sei que teñen un precio moi asequible, que parece moi cómodo e moi fácil de usar na casa, pero o que decimos, hai que ter sentidiño, hai que limpar os oídos con cuidado e se temos tapóns, o centro de saúde. Pois moitísimas grazas, como sempre, Héctor. Sempre aprendemos moitísimo contigo.